O cambio, digamos, máis importante é que se elimina o artigo 13º, vale, que é o que facía referencia á obrigatoriedade de presentarse aos procedementos selectivos. Non vas ás opos, non che pasa nada, sempre cando teñas o posto consolidado, vale? Estou falando sempre de persoal co posto consolidado nas listas, vale? Posto consolidado. Non te tens que matricular, non tens que pagar as taxas. Se te matriculas e despois non vas, non pasa nada. Se te matriculas, vas á primeira proba, saeche mal, xa non volves, non pasa nada. Sempre cando teñas o posto consolidado. Confirmado xa isto na mesa sectorial, confirmado ca administración, vai ser así. Outro cambio tamén importante que vai haber no acordo de interinos é o sistema de chamamentos para sustitucións. Vale? Ata agora facíase telefónicamente, a partir de agora vaise facer cunha aplicación. Vale? Como vai funcionar esta aplicación? Pois mirad, os centros van cargar as vacantes como facían ata agora, vale? Van seguir cargándoas igual. Esas vacantes van pasar ao que será unha convocatoria, vale? Vai ser unha convocatoria de vacantes. E esas vacantes comunicaránse a un número de persoas que a Consellería hoxe dixanos que ainda non o tiñan claro, pero calculaban que máis ou menos cada vacante se notificará a 4 ou 5 persoas, as que vos chegará, ou lles chegará, un aviso por dúas vías. Enténdese que unha vía vai ser a telefónica e outra vai ser o correo electrónico. Ides ter un prazo de 24 horas para seleccionar as vacantes que vos interesen e ordenalas, e despois viría a adxudicación de vacantes que se faría en 24 horas. No caso de que quedasen prazas sen cubrir, o que van facer sería ofertalas a todos os da lista que poderían aceptala de xeito voluntario. Manterían tamén as chamadas para casos puntuais. Isto, a min, na mesa sectorial, sinceramente, sooume fatal, é dicir, resérvome a posibilidade de facer chamadas a casos puntuais. A quen? Entón, unha das cousas que, polo menos os sindicatos no que eu traballo, pideu na mesa é que se aclarase claramente cales son os motivos polos que podemos chamar telefónicamente, porque a min personalmente, pois dame que pensar. A app van a probar xa, vale? Van a empezar a probarla xa en especialidades pequeniñas, vale? Para ver como se funciona ben, se non hai erros, etc, etc. E a todas estas persoas que estean nas especialidades escollidas para probar a aplicación, chegaralles un correo, unha mensaxe ao correo persoal, para explicarlles como funciona. Vale? E este mesmo correo ídelo recibir todos os interinos e sustitutos que estades nas listas, pois cando a cousa se vai aprobando, vai evolucionando, etc, etc. Seguramente a extensión xa masiva da app non vai ser hasta o curso que ven. Xa nos dixeron que este curso ia seguir funcionando o sistema actual de chamamentos, vale? Isto implica tamén que desapareza, por exemplo, o horario de chamamentos, vale? É que se modifican as penalizacións, vale? As penalizacións pasan de 7 días a 30 días lectivos, 30 días lectivos, repito, para que quede claro, e 60 días lectivos, que pensade que o curso ten 170, máis ou menos 170, poñedelle días lectivos, pois a case medio curso, vale? 60 días lectivos, e despois pois a expulsión definitiva, digamos. Coméntovos outro dos cambios que vai haber no acordo de interinos que fai referencia a isto que se recolle desde hai pouco sobre o mantemento da mesma persoa sustituta cando non hai incorporación da titular, vale? Ata agora facíase normalmente nos períodos de Entroido, Semana Santa, Nadal, isto seguro que xa o sabedes, vale? Facíase aí neses períodos. Agora vais estender isto ao mantemento da mesma persoa sustituta a calquer período non lectivo, pois pontes, o que sexa. Pero vou vos dicir algunha cousa, vale? Que pideu o meu sindicato no que eu traballo, nesa mesa sectorial, vale? Por exemplo, pedimos que se incorpore ao acordo de interinos o dereito das mulleres con baixas, non o permiso de maternidade, que iso xa está conseguido. As mulleres con baixas médicas derivadas do embarazo, vale? É dicir, se ti estás embarazada e debido ao embarazo tes unha baixa médica, pois que che deixen tomar posesión, digamos, de xeito extraordinario e che conte pois efectos administrativos, económicos, é o que teña que contar. Máis cousas, tamén se solicitou, a día de hoxe sabedes que cando se abren listas só se ten en conta a nota media do expediente, entón pedimos que se volvese ao sistema anterior, que era pois que conte todo o baremo e toda a experiencia, toda a formación, méritos académicos que ten unha persoa que quere entrar a ser docente, vale? Non que só conta a nota media do expediente, tamén se pediu.
Tamén se pediu na mesa que se estableza unha renuncia aos chamamentos en xustificación por un período de 3 cursos académicos, vale? Petición, xa digo, que fixo o Aciga Ensino ali, vale? Que se suba a idade dos fillos e fillas para poder renunciar estos 12 anos, que se volvan a admitir para renunciar os estudos de ciclos superiores de FP e Escola de Idiomas. Pedimos tamén algo que nos trasladades moitísimo e que eu estou cansado xa de lelo nas redes sociais, que é o tema da restricción, vale? E o que pedimos é que se poida facer unha restricción de zonas, nós xa non falamos de concellos, de zonas sen xustificación, vale? E esas zonas, a min é que isto pareceme super interesante, de feito hai moita xente que o pedides e que o comentades por aí e que nos facedes esta achega, non? As zonas serían, por exemplo, na Coruña estaría alrededor das cidades, é dicir, habería a zona de Coruña, a zona de Ferrol e a zona de Santiago. Entón poderías escoller unha para traballar, dúas ou as tres, as que tú queiras, ou ninguna, se esas zonas non te interesan. Despois estarían a zona de Pontevedra, a zona de Vigo, estaría en Lugo, habería, isto é maravilloso, en Lugo, zona norte, zona centro e zona sur, e en Ourense pois sería partila pola metade de Ourense. Tamén pedimos, eu non sei se o sabedes, pero a día de hoxe, cando unha persoa se xubila a partir do 31 de maio e ti estás cubrindo a unha persoa e se xubila, por exemplo, o 2 de xuño, o teu contrato xa non vai pasar a interinidade. Vais che rematar igual o 30 de xuño. Entón pedimos que se elimine esa data do 31 de maio como máxima para que un contrato pase a interinidade, vale? Pedimos outra cousa que seguro que vos soa, que é que o profesorado interino sustituto dunha vez recupere o seu dereito a cobrar o verán. Hai máis cousas que pideu a Aciga Ensino na mesa sectorial do acordo de interinos, vale? Podedes vela na súa páxina web, eu tampouco vou aquí resumir todo o que pedimos, pero aí podedes ver vos todo o que se pideu, vale? E claro, despois de que da quenda da Aciga Ensino ven a quenda das restantes organizacións sindicais, comisións UGT e AMPE, que vos vou resumir como se foran un único sindicato, porque todas dixeron absolutamente o mesmo, que foi unha primeira parte de facerlle a pelota á Consellería de que todo estaba moi guai, de que a aplicación é unha maravilla, de que todo está moi guai, unha parte de peloteo, para que me entendades, e despois unha segunda parte onde pediron o pagamento do verán e nada máis. Non fixeron ningún tipo de achega máis ás organizacións sindicais restantes na mesa sectorial. Resposta da Consellería a todas as achegas que levou a Aciga Ensino á mesa foi que non van aceptar ningunha achega. Esa foi a resposta. Non, mira, non vamos a aceptar ningunha achega porque non imos modificar o acordo, porque o imos asinar quen queira mañá ás 10 da mañá na Consellería. Esta foi a resposta da Consellería de Educación ás peticións que a Aciga Ensino fixo e a petición única que fixeron os restos sindicatos, que se asinaba mañá a adenda ás 10 da mañá. A adenda vai ser asinada por AMPE, Comisións, UGT e CESIF, porque na Aciga non nos la colan. Hai liñas vermellas que xa sabedes que a Aciga non vai asinar ese acordo interino hasta que recolla unha cláusula de estabilidade po profesorado interino. Hasta que iso se recolla non a vai asinar a Aciga, e menos cando se está incumprindo a día de hoxe ese acordo. Non se paga o verán, o acordo tamén recolle que se reservará o posto cando estás de baixa por enfermidade, e os que sodes sustitutos sabedes que iso só se fai cando é unha adxudicación do CADP. Así que ese é o que hai. Entón, resumindo, mañá ides ter unha nova foto do cuarteto sindical coa Consellería, que sairá en todos os medios de comunicación. Ojalá puidera eu aquí trasladarvos moita máis información, no sentido de que a Consellería a esta petición que fixo a Aciga Ensino pois dixo que non polo que sexa ou dixo que sí polo que sexa. Tamén me gustaría poder respondervos a preguntas que fixemos ali que a min persoalmente é que sei que ides facer, vale? Como, por exemplo, se vai eliminar as penalizacións que a xente ten actualmente. Eu penso que esa é unha boa pregunta, tendo en conta que vas cambiar todo o sistema de chamamentos. Nos preguntamos, as penalizacións vanse borrar? Vai haber borrado de penalizacións? Como non van modificar nada, nin aclararon nada, nin nos deron resposta a nada, pois non vos lo pode dicir. Tamén preguntamos se iba a haber un horario de notificacións, porque como eliminaron o horario de chamamentos e supostamente isto nos ia facer estar non pendentes do móvil, pois vai haber un horario de notificacións. Van notificar todos os días ou só van notificar martes e venres como actualmente?
Tamén é unha pregunta interesante, pois que saibades que non nos contestaron absolutamente a nada. E xa digo, isto na mesa sectorial sobre o acordo de interinos, mesa sectorial que é onde se negocian as condicións laborais dos docentes galegos.